Sabías que Australia aprobou unha lei para que Facebook e Google paguen aos medios de comunicación polas súas noticias? Imos explicar esta lea en menos dun minuto. A Cámara Australiana aprobou unha lei para que Facebook e Google paguen aos medios polas noticias que publican nas súas plataformas. E como entenderedes, a noticia xerou polémica. Por unha parte, o goberno australiano di que esta norma garantirá que se remunere o traballo dos medios, que xeran contidos gratuitos para as redes sociais. Pero iso a Google e Facebook non lles pareceu moi ben. Facebook, por exemplo, decidiu bloquear as noticias que reciben todos os seus usuarios australianos, uns 18 millóns. Google e Facebook din que a medida do goberno australiano se basea nunha concepción errónea de como funciona Internet. Din que os medios son os principais beneficiados en dar a coñecer os seus contidos nas súas redes polo seu gran poder de difusión. O caso é que Estados Unidos, o Canadá, o Reino Unido e a Unión Europea están estudando a fondo esta lei australiana. Así que igual é unha realidade tamén para nós dentro de pouco.